Bos días, galegos, galegas e xente del mundo. Digo bos días, son as 4:30, pero ainda non comín, Marcheme para Santiago ás 8 da mañán e acabo de chegar aquí a Porriño, que viñen ao taller, que me rompeu a furgoneta. Isto acabo de chegar de Santiago. Pero isto me mandou aquí un señor un mensaje de voz ao móvil da oficina, que cuadrou que levaba comigo hoxe, e vou facer unha reflexión. Porque, bueno, fixen aí o vídeo que os camioneros que subía o gasoil, que os tipos non lle daba. Entón, aquí dixo un, bueno, escuitai, vos escuitai. Don Alberto, Don Alberto, usted fala Usted? moito nas redes dos transportistas, que eu estou completamente de acordo con eles. Está de acordo, polo menos. Non ten nada que ver. De acordo con eles. Pero a xente que ten que ir traballar, que lle queda a empresa 40, 50, Sí, 60, 70 kilómetros todos os días e a empresa non lle paga un puto duro, e se non van traballar, pois problema deles, pois búscate a vida, diga a empresa. A parte dos transportistas, que facemos? Que fan os demais, que teñen que traballar 40, 50, 70 kilómetros, 80 e 100 de Santiago a Coruña, de Coruña a Lugo, no seu coche particular, que a empresa non lle paga un puto duro, Justo unha reflexión, porque dice o home, teñen que ir traballar para a empresa e se non teñen para, se subo o gasoil e non lle dan os cartos para ir, dice que é problema deles, que non vayan traballar. Como cando me dicían a min no tiña o bar, dicía, se non che dá pecha que non é se non che dá pecha que non é problema do empleado, pecha, se non dá para pagar os dereitos que manda a lei, pecha, é fora. E o que pasa agora, o home agora dice, a empresa non lle paga nada máis, se non lle dá problema deles, senón que non vai a traballar. Home, claro, non estás obligado a traballar, mijiño, tú non, a empresa non te obliga a que vayas a traballar, tú vais se queres, senón, como cando dices que te explotan, non te explotan porque tú mañán coisa non vas a traballar de fora. Que pasa? Vai chegar a un punto que vas ter que traballar para comer. Disto xa estaba, eu xa o dixen hai tempo, vamos subir o sueldo un pouquiño, cando dicía que os sueldos, se suben os sueldos un pelín, vanche subir todo para que gandes ainda menos que antes, que é o que pasou. Ora subiche a luz e que vais dicir ao empresario que te pague máis. Subiche o gasoil e que te pague máis. No, os políticos fan que nos matemos nos aquí abaixo entre nós, E justo unha reflexión, porque dices tú, agora que a empresa, se non vou traballar, é meu problema. Home, claro, como cando dicía, este dixeme un día, se non che dá, pecha e fora, se non dá para pagar os dereitos do empleado, pecha. Así van pechar todos os pequenos, pecharán todos. E as traballar por unha multinacional grande, que un exemplo, Citroën ou unha cadena grande, que antes ibas traballar e facías horas e cobrabas 2.000 euros, e agora xa non lle deixan facer horas para que ganen 900 euros, para que haxa puesto de traballo para todos, porque quedarán os grandes e os pequenos, desaparecerán todos. É lei de vida. Co sueldo que che dan agora non che vai dar para vivir. Pero estaba visto, xa estaba visto, pero se non tens que buscar a vida por ti mismo, home. Eu vou facer un exemplo, eu sempre marchei para Santiago, e mira, iba a calcular aquí, marchei para Santiago 45 euros de gasoil gastei. 45 euros de gasoil. E de peaje, 10,50 para lá, 50 para cá, 21 euros de peaje. Xa teño 66 euros. Se fora un comercial, xa había que pagar o menú, que son 12 euros. Xa son 78 euros. Había que pôr o coche. Había que pôr a seguridade social. É dicir, eu hoxe mesmo, xa, como non comín, non son 78 euros, son 12 menos, son 66 euros. Pero sin ganar un peso, que a máis fun a un cliente para unha primeira toma de contacto, xa perdín 66 euros, O mal é que non nos queremos arreglar tamén, queremos estar na casa, a ver se nos dan unha axuda, e a ver se nos melloran os dereitos. Olvídate, se non vai pasar, Se non vai pasar, vamos facer un lavadino de cerebro, así, subimos un puntiño o sueldo para calarvos a boca, como ahora a luz, vai quedar aí, o que pensades. E o gasoil, ahora o que dos 20 céntimos, vai quedar aí. O pobre máis pobre e o rico máis rico, lei de vida, Somos combustibles para a élite financiera, non hai máis. Mire, eu, hoxe, en gasoil e peaje, 66 euros, E nadie ganou nada, só ganaron os impostos do gasoil e a carretera, nada máis. O menú non comín. E o menú, anque comera por 12 euros, anque o comera, a dobar os impostos que ten que pagar e con que lle vale todo, non iba a ganar moito por 12 euros. Somos combustible para a élite financiera, non hai máis. Ese home que dice que o empresario non lle paga máis, non está obligado a darte traballo ao empresario, Vale, hai que buscarse a vida, tens que buscar a vida, que xa de ter que buscar para comer, xa veredes. Como está pondo a cousa, xa veredes. Como pasa neses países por aí, xa veredes. A vida dura e máis que se vai por lei de vida.